A Olimpíada de Matemáticas é un concurso que se fai entre estudantes co obxectivo de estimular o estudo desta materia e descubrir novos talentos. Na primeira fase, de nivel provincial, participaron nove alumnos do Instituto Castro Lobre e só dous conseguiron clasificarse para o galego. La Olimpiada de Matemáticas suele tener tres fases. La primera es una fase de zona en la que se compiten como por zonas, por Pontevedra, Lugo, Ferrol. De aquí llevamos nueve y pasaron dos, un niño y una niña. Os dos estudiantes, que cursan actualmente segundo da ESO, tiveron que resolver cinco problemas. Pues va de que te hacen cinco preguntas y tú tienes como máximo 2 horas para contestarlas. Y la verdad es que las preguntas eran bastante difíciles, tenías que razonar bastante. Pero lo que más cuenta no es la respuesta, sino por encima incluso el razonamiento y la originalidad a la hora de responder. Bueno, no sé exactamente los resultados, yo creo que bien, ya lo pensé el primer día, respondí a todo y bueno, tan mal no me salió, he pasado. Agora disputarán a Olimpíada Galega de Matemáticas 2019, o que lles xera diferentes sensacións. La verdad es que yo voy a ir ahí más que nada a intentarlo porque con eso ya está y pues bueno, no me genera más presión, solo que suelo ponerme bastante nerviosa, <laughs> pero nada más. Bueno, me veo como al inicio, tratando de pasar otro obstáculo y de llegar más lejos, de superarme a mí mismo, nada más. Con trabajo, con esfuerzo. Os profesores do Castro Lobre aseguran que son moi poucas as rapazas que participan neste torneo. Aínda que a tendencia comeza a cambiar, Noa foi a única clasificada por Pontevedra. Pues la verdad yo ni siquiera sabía que era la única niña, pensaba que habría más, no sé, pero bastante emocionada. A Olimpíada Galega de Matemáticas terá lugar o 23 de maio en Lugo e é clasificatoria para a final nacional.